O grupo de teatro Tiruleque presentó una nueva edición do Circuito Galego de Teatro Amador como organizador de esta actividad en Lleida. O seu presidente, Pepe Prada, estivo hoxe acompañado por outros membros que forman parte deste grupo. A programación contará este sábado día 22 con Max Teatro, coa obra Encarcelados, e o domingo día 23 con Atrezo Teatro, con tres microrrelatos. E seguirán a vindeira fin de semana con moito máis. Todas as representacións serán ás 8 da tarde no Auditorio Manuel María. Proseguimos o domingo 23, seguimos o sábado 29 e remataremos o domingo 30. Son 4 compañías de teatro amador, de teatro, por suposto, sempre Tiruleque sempre promove teatro aficionado, porque é o seu campo. En todas as obras comezarán ás 8 da tarde no Auditorio Manuel María e cun precio moi módico, de 3 euros. O sábado 22, un grupo de Ferrol, que se chama Max Teatro, vai traer unha obra que se chama Encarcelados, o título Encarcelados, son as relacións que teñen unha presa, unha presidiaria, e o seu encargado, o seu carceleiro. Eso, o sábado 22, o domingo 23, o grupo de teatro Atrezo de Porriño vai a traer 3 microteatros con seguridade. Digo con seguridade porque prometeronme o domingo que, si é posible, traerán un máis de propina. Non é seguro, polo tanto, non podo dar ni siquiera o título. Pero son 3 microteatros aprendendo a desaprender, un abrigo de pel de martas e, uff, unha experiencia religiosa. Este posiblemente non sea a orden a que se vai representar. Non sabemos aínda porque non nos pasaron a escaleta na que van a actuar. O concelleiro de Cultura, Diego Fernández, destacou a importancia do teatro na programación cultural do Carballiño e a súa aportación e forza que está collendo nos últimos meses. Aí. Un eido por excelencia no Carballiño nos últimos anos é o teatral. Teatral grazas a moitas compañías que decidiron facer estreo no Carballiño, grazas a Fegatea, por exemplo, que este fin de semana nos trouxo ese festival transfronterizo, e grazas a colectivos como Tiruleque, que a parte da mostra tamén fan os circuitos galegos de teatro, que sempre fan unha selección moi minuciosa, que sempre acertan e sempre nos lo fan pasar moi ben. É teatro aficionado de moitísima calidade, e pola parte do concello non temos máis que agradecerlle o esforzo, porque detrás disto hai un gran esforzo. Sempre, pois, tamén saben que poden contar ca nosa colaboración, pero sobre todo o que queremos é facer un chamamento á veciñanza, que asista. A parte este ano, que pois, en época estival no mes de xuño, eu penso que tamén é unha boa época para poder disfrutar do teatro galego, do teatro con creativo, sobre todo pois da calidade que sempre traen estas compañías. Por lo tanto, eso, foi reiterar o noso agradecemento e o chamamento a veciñanza a que disfrute da cultura que aquí no Carballiño sempre, ademais, por un precio moi módico, pois se pode disfrutar dunha boa obra.